No estamos noso, Alfonso, no estamos aquí concentrados. Saca a caixa de baixo. Ben, estás aí, non, Alfonso? Vou subir. Para a ocasión, vou poñer guapo. Alfonso, espera, vamos tomar uns segundos de relajación e fai o mesmo. Pode respirar profundo. Ponme a caixa de arriba. A caixa de embaixo. Alfonso, vai collendo a serra, a grande, sí, a grande. Espera, Alfonso, antes de que poñas a serra, vou che dicir unhas pequenas indicacións, vale? Tegaste concentrar, non? E o máis importante de todo, sabes o que é? Que eu non podo sufrir. Oiches? Eso é o máis importante. Eu hoxe non podo sufrir. Veña, podes poñer a serra, xa. Alfonso. Corta cada un che diga, Preparados. Listos. Corta, xa. Para, caralho, que corto, para aí. Pero, vamos a ver, pero, Alfonso, ti estás concentrado? Pois non se nota, estou che dicindo que non podo sufrir, estou sufrindo máis que nunca. Hombre, bueno, sigue aí, veña. Para, un momento. Alfonso, ti non eres carpinteiro, ti eres carniceiro. Que maneira de cortar, Bueno, dale aí, a ver agora. Agora sí que xa non sinto nada. Agora sí que non sinto nada. Alfonso, vai ter un pouco para un lado para que vexan todos por onde cortaches. Correcto. Alfonso, podes quitar a serra. E agora, Alfonso, vas ir para teu sitio. Despois dígoche o que tens que facer, vale? Alfonso, non te vexo. Estás aí? Vaite para teu sitio e despois che digo o que tens que facer. Aplauso grande e forte para Alfonso. Damas e cabaleiros, Alfonso cortoume cunha serra en dous. Pero gracias ao poder da concentración e ao poder da masia, eu vou quedar inteiro como se nada me houbera pasado. Así que saca a caixa de enriba. Saca a caixa de baixo. Como podes comprobar, estou completamente enteiro. Gracias. Incluso podes tirar sin medo, tira cortes. Pasou aquí, ó. Que é isto? Levántame. Ahora, como fa? Levántame aí, ó. Vamos vos. Pero, onde está aquí? Alfonso, e ahora que? Por como tú aquí? Mañán salimos no telexornal. Va a decir, aquí Alfonso cortou o mazo romanís en dous. As tengas e magos gallegos de pasar por Negreira, mentres Alfonso ande suelto. Menos mal que os mazos podemos cambiar as cousas, Déixame como estaba. A ver, que os mazos podemos cambiar as cousas. Facemos así, mira, ponme a caixa de enriba. Ponme
a caixa de embaixo. Os magos temos capacidade de cambiar as cousas. Así que o que fixo Alfonso non vale. Hocus pocus, hocus totus, totus focus. 1, 2 e 3, que me quede enteiro como estaba. Sácame a caixa de embaixo, de enriba. Sácame a caixa de embaixo. Déxame tocar. A ver se me he levantado. A ver, creo que sí. A ver, estou inteiro, sí. Hombre, aplauso para Alfonso. Ahí está, un clásico da Masia. Moitas gracias. Sí, señor. Pero bueno, despois do éxito acabado aquí por noso amigo, axudado por él.